A xerencia da Área de Xestión Integrada Pontevedra-Salnés defende o polémico anteproxecto de Lei de Saúde de Galicia. Aseguran que con esta modificación da lei de 2008 blindaranse os hospitais comarcais. Lo que se hace es blindar a los comarcales. ¿En qué sentido? En que, bueno, en que los distritos, como comentaba antes, van a ser la referencia el marco de referencia de la coordinación entre los distintos niveles asistenciales y siempre van a tener que estar asociados a un hospital en ese ámbito geográfico. Especialidades, pues, que antes no se podían o no se hacían, no se llevaban a cabo en estos comarcales, ahora, pues, como ya se está viniendo haciendo, se van a poder dar ese tipo de asistencia. Insisten en que os máis beneficiados serán os pacientes, que non notarán importantes cambios na súa atención sanitaria. El paciente no va a tener ningún cambio en el sentido de que va a tener su mismo médico de cabecera, va a tener su hospital de referencia y va a tener, como tiene hasta ahora, libertad de elección de médico, de enfermera, de pediatra y de hospital. No cambia absolutamente nada para el paciente. Segundo Fernández Arruti, os cambios serán únicamente organizativos. Así, de 11 áreas sanitarias pasarase a ter sete en toda Galicia e crearanse 14 distritos en torno aos 14 hospitais públicos. Tampouco, asegura, haberá cambios nas contratacións. Facultativos que hasta ahora estaban viniendo al Salnés o a otros hospitales, pues seguirán moviéndose como hasta ahora. En cuanto al tema de la contratación temporal, que también está habiendo mucho revuelo con ese tema, no hay tampoco ningún cambio. Las listas de contratación van a seguir siendo de área sanitaria y el profesional va a poder elegir el distrito en el que quiere trabajar. Deste xeito, dende a OXI saen ao paso da polémica xerada en torno a este cambio na norma que ten a oposición da Xunta de Persoal do Hospital do Salnés e de varios alcaldes da comarca. Estas protestas xa atoparon apoio noutros centros afectados, que coordinarán mobilizacións para frear o anteproxecto.